Bo día, compañeiros e compañeiras. Conmemoramos os 25 anos da creación da CIGA nun país sumido na pobreza e na explotación laboral, con coas rendas do traballo que están baixando, co crecemento dos contratos a tempo parcial, da precariedade, da creación de empregos esporádicos e tamén a través dunha interminable cadea de subcontratación co aceleramento da pobreza laboral. Esta situación na que vivimos está creada por dúas cuestións que eu creo que son fundamentais. A situación que vivimos na actualidade ten que ver coa aplicación de planificadas reformas e contrarreformas da negociación colectiva polos sucesivos gobernos do Partido Socialista e do Partido Popular, que non foron creadas para sair da crise, foron creadas para que os nosos salarios baixaran, para que os nosos convenios foran destruídos e para que tuveramos menos dereitos. E por outro lado tamén está o despropósito que significa o diálogo social e os acordos de emprego e negociación colectiva. Fai uns meses, no verán pasado, acordouse por parte dos sindicatos e a patronal o cuarto acordo de negociación colectiva e nos aquí fixemos unha campaña en contra deles e agora mesmo estamos mirando que na actualidade hai dúas cuestións que están no candeleiro e que podemos ver que ese cuarto acordo de negociación colectiva o que fixo foi reafirmar a esta dinámica que temos de explotación. Por un lado, miramos como fai pouco os sindicatos españois saliron denunciando a reforma do artículo 52 do Estatuto dos Traballadores, onde se fala de que se pode despedir por baixa justificada, sendo en contra do que dice a propia OIT, que os despidos, non pode haber despidos por causas de saúde, e argumentaban pois que isto era por defender a productividade das empresas. E nese cuarto acordo de negociación colectiva, os sindicatos falaban explícitamente do absentismo laboral como algo que había que loitar polo ben das empresas da súa productividade. Polo que podemos mirar o exercicio de cinismo destes días, cando eles mesmos nos seus documentos avalaban o que agora avala o Tribunal Constitucional. E, por outro lado, tamén falaban nese cuarto acordo dun salario de 1.000 euros mensuais, un salario mínimo de convenio, e podemos ver como ante a subida do salario mínimo están asinando, están convocando as comisións paritarias en Madrid para que os complementos sean absorbidos e os salarios non pasen dos 900 euros. Por un lado, dicen que loitan contra os baixos salarios, falando en 12.000 euros, e polo outro lado firman para que sigamos estando na pobreza laboral. Esta situación conleva, e vou a dar solo dous datos, que dende que comezou a crise nesta década perderamos un 5,2% do Producto Interior Bruto. Isto estamos falando cuantificado en miles de millóns de euros que pasaron das mans dos salarios dos traballadores ás mans do capital. E por outro lado, hai 313.000, saliron fai uns días os datos de Facenda, 313.000 galegos e galegas que teñen incrementos por debaixo do salario mínimo interprofesional. Xa sabemos a quen lle roubaron eses cartos, xa sabemos de onde sale ese 5,2% das rendas do traballo que foron para rendas do capital. Persoas que teñen salarios, en moitos casos, dice este informe, que hai 180.000 persoas que teñen ingresos menores a 2.000 euros anuais. Xa sabemos do que estamos falando, persoas que o seu traballo non lle permite ter unha vida digna. A maiores disto, sufrimos na negociación colectiva o ataque da estatalización da negociación colectiva que fai que cúpulas sindicais en Madrid descostas os traballadores sin que eles podan participar, firman convenios que laminan e limitan a nosa capacidade de negociación e por baixo, aproveitándose da reforma do 2012, miramos como os convenios de empresa precarizan as condicións que nos conseguimos nos convenios sectoriais, autonómicos e provinciais. Vouvos a leer porque o que decía o Banco de España no ano 2003 nun traballo que se chamaba El sistema de negociación colectiva en España, un análisis con datos individuales de convenios. E decía así: la negociación a un nivel intermedio de negociación, el sector con ámbito geográfico provincial, suele ofrecer incrementos salariales superiores a los que se pactan tanto a un nivel más centralizado, sector estatal, como a un nivel más descentralizado, empresa. Xa no ano 2003 sabían ben o que tiñan que facer para roubarnos os cartos, e así o levaron coa excusa da crise.
Dende logo, na CIGA, temos claro que o noso modelo sindical se entende solo na toma de decisións por parte dos traballadores, donde eles participen e donde eles sean o principal activo para poder proñer as nosas propostas de negociación colectiva. E iso desenvolvese solo no marco galego de relacións laborais, entendido este como unha necesidade para poder garantir unhas condicións laborais e salariais dignas para toda a clase traballadora galega. A causa desta situación da que falaba eu antes, porque o capital, aparte de atacar os nosos convenios sectoriais, aparecen, e estamos mirando dende o ano 2012 que se aprobou a nova reforma, novas formas de explotación laboral. Non? Empezamos coas empresas multiservicios que atacaban os nosos convenios en diferentes ámbitos e en diferentes actividades. Despois, os falsos autónomos que facían que compañeiros nosos tuveran condicións laborais de fai 100 anos, sin dereito a sindicalizarse, sin dereito a ter un salario digno, ou acoller unha baixa. Despois, as propias ETTs foron un paso máis alá e deixaron de aplicar os convenios de sector e agora xa fan convenios propios e aplican o que eles xa sale de dentro. E, por último, os centros especiais de emprego, non? Que aquí é onde se demostra onde o capital xa neste momento que está en crise non ten absolutamente ningún, nin o máis mínimo ápice de ética e utiliza as persoas con discapacidade para a explotación laboral, non utilizando esas persoas polas súas capacidades, senón polas súas carencias, non obtendo un lucro inmoral e vulnerando o principio de igualdade entre os traballadores e as traballadoras. E agora podemos ver tamén como froito da revolución industrial as plataformas digitais converten o noso teléfono móvil nunha máquina de explotación laboral e fomentan a explotación pervertendo o concepto de traballo por conta allea e sustituindo o traballado asalariado por traballado autónomo, porque os traballadores das plataformas digitais non deixan de ser tamén falsos autónomos. E, por último, falando, como se falaba aquí, de como o Estado español entende que Galiza é unha colonia, falar tamén dos traballadores transfronteirizos, deses compañeiros e compañeiras portugueses que son explotados aquí e como o capital, como o Estado español utiliza na confrontación entre dúas legislacións laborais, a española e a galega, a máis favorable para eles, para tamén explotar os nosos compañeros galegos que traballan en Portugal. Como podedes ver, fai pouco, a raíz do Brexit, o Estado español non tuvo ningún problema en chegar a un acordo co goberno de Gibraltar para que os traballadores do campo de Gibraltar que iban ali tuveran as mesmas condicións. Sin embargo, aquí non teñen ningún problema, saben que somos o que somos e van a utilizar a legislación Portugal para seguir explotándonos. Ante esta situación de estas novas formas de explotación laboral, é verdad que o capital quere subdividir a clase traballadora, non? E xa se fala dunha nova clase social que é o precariado. Entendo que isto é o que quere o capital, dividirnos como sempre quiso, pero nos aí, eu creo que iso é traballo noso de todos os delegados e delegadas da CIGA, temos que entender que no noso centro de traballo, na administración, no sector, todos eses traballadores de outras empresas externalizadas dese traballo que fomos perdendo pouco a pouco os que estamos nas empresas principais ou nas empresas onde estamos en comités organizados, temos que entender que eses traballadores teñen que estar arroupados por nós, teñen que entender que nós vamos a defendelos, teñen que coa negociación colectiva frenar a explotación que sufren, porque senón eses traballadores a nós nos poden acabar vendo como parte do problema e non da solución. Nós temos que deixar que esa xente se atope soa e viva na individualización e que entenda que o mundo sindical está fora da súa realidade laboral. A CIGA é a primeira forza. Sí, e eu entendo, entendemos nós todos os que estamos na executiva, que iso tense que sustentar nun cambio da realidade que vivimos a día de hoxe no mundo en Galiza, no mundo laboral. Que non seamos primeira forza para non cambiar absolutamente nada, non vale de nada. Nós temos que, coa negociación colectiva e coas propostas que vou a propoñer, que vou a decir dentro dun momento no que ten que ver coa nosa plataforma de negociación colectiva, poder cambiar esta realidade da que estaba falando, porque senón, dificilmente ese 30% de traballadores que sufren esa explotación laboral van a ser capaces de vernos a nós como unha solución. En ese sentido, este ano, na plataforma de negociación colectiva, entendemos que temos que loitar por dous aspectos fundamentais. Un, a recuperación salarial e, por outro, a loita contra a explotación e a pobreza laboral.
No primeiro punto que ten que ver coa recuperación dos nosos salarios nas nosas plataformas debemos pedir incrementos que estén por riba do 3% ou os 648 euros ano, que sería ese 3% dese salario medio que temos en Galiza. Tamén que ningún salario de convenio este por debaixo do 60% do salario medio, que é o que marca a Carta Social Europea e que en este momento estaría nos 1.050 euros mes. A maiores, con respecto ao que falaba antes do SMI, entendemos que nos nosos convenios temos que asinar que ningún complemento pode ser absorbible ante futuras subidas do SMI que se van a dar e que polos salarios que temos no país poden ser absorbibles por este SMI. Tamén debemos asinar que nas nosas tabuas salariais os niveles máis baixos sempre estén un 10% por riba dese SMI, e a prohibición das dobles escalas salariais porque producen, como está sucedendo, diferencias entre os novos e os vellos traballadores. Tamén a irrenunciable mellora do poder adquisitivo a través das cláusulas de garantía salarial referenciadas no IPC, no Producto Interior, non no Producto Interior Bruto, como queren Comisións e UGT e teñen asinado nos acordos de negociación colectiva. E, por último, en canto a xornada laboral, en Galiza temos a xornada laboral máis alta do Estado. Iso dificulta que podamos baixar as tasas de paro. Polo tanto, para baixar as tasas de desemprego, temos que nos nosos convenios intentar reducir as xornadas laborais que temos, porque iso fai que, en outros sectores de outras zonas do Estado, coa mesma actividade, podan contratar máis xente e, polo tanto, coa mesma actividade, crear máis emprego. En canto a loita contra a pobreza laboral, obrigar a aplicación do convenio de sector ou da empresa onde prestan servicios a todas as contratas. A prohibición das empresas multiservicios e dos falsos autónomos nas nosas empresas e o control e limitación dos contratos a tempo parcial. Tamén incluir a subrogación articulada nos nosos convenios como ferramenta imprescindible para frear a precarización. A aplicación de quendas de fin de semana como unha medida de reparto de traballo e o control da contratación e limitación no número de traballadores eventuais nos nosos plantéis. Tamén cláusulas sobre rexisto de xornada co obxectivo de frear as xornadas ilegais e fomentar a contratación. E, por último, ante esta nova revolución industrial, temos que preparar os nosos convenios para o que ven. Entendemos que temos que ter cláusulas para a desconexión digital como ferramentas necesarias de liberación da clase traballadora ante un ataque do capital para empregar estes novos métodos de control laboral que xa se están vendo en moitos sectores e que cada vez vai a ser maior. E tamén aplicación das condicións salariais do noso convenio aos traballadores das plataformas digitais que cada vez tamén van a ser parte desa parte dos traballadores subcontratados nas nosas empresas. E, por último, introducir cláusulas que teñen que ver co teletraballo, esa nova realidade que hai moitos sectores e que fai que o traballador se individualice e escape do centro de traballo. Temos que facer cláusulas para que ese traballador non se senta, non se afaste e a esa mesma persoa teña o mundo sindical como unha referencia, xa que ao escapar do centro de traballo nós non somos capaces de chegar a él. E como último punto, na defensa das persoas traballadoras con capacidades distintas, obligar a que nas nosas empresas e nos convenios de sector os centros especiais de emprego se aplique o convenio de sector ou ben nas nosas empresas xa unha tasa de reserva con ese 2% de persoal discapacitado e a súa integración e garantía laboral dentro da empresa. En definitiva, temos que ser capaces de transformar a resignación e a individualización en acción colectiva organizada para a mellora defensa dos intereses da clase traballadora galega. Grazas, compañeros, por un 2020 de loita. Deixo vos con a nosa compañeira Marga Corral.